Ola, vou entrevistar a meu pai. Como se chama? Chámome Óscar, Onde vive? en Ourense. Cales eran os vosos costumes do Nadal? Pois nós reuníamos ao redor da mesma mesa para xantar. Nos días anteriores o que facíamos era un belén bastante grande, con moitas figuriñas, e usábamos papel de aluminio para facer o río. Cal era a vosa comida típica? Comíamos de primeiro plato habitualmente vieiras, e de prato principal un bo bacallao. De pequeno, cal era o teu rei mago favorito? Sin duda o meu rei mago favorito era Gaspar. Con quen celebrabas o Nadal? Sempre coa miña familia, cos tíos e cos curmáns e sempre ao redor dos meus avós. Houbo algunha vez que che regalaron algo que non che gustou? Si, fixeronme meus pais unha broma e deixaronme carbón. Ti sabes quen é o apalpador? Si, porque a mí encantaba máis castaña e os xoguetes de madeira. E o vin porque o meu avó disfrazábase del no Nadal e botaba a correr por fora da casa.